Bueno, pues, cando se iniciou a vosa actividade musical? Bueno, a actividade iniciouse na primavera do ano 2000, se pode por marzo, abril do ano 2000. E, bueno, foi contestando a un anuncio de se busca vocalista na Facultade de Empresariais. E, bueno, fixeron unha proba, o único que faltaba era o cantante, eles levaban un ensayo. Eu creo que ese mesmo día era o primeiro ensayo, incluso. Tiñan unha canción medio montada e deronme un folio con un poema e dixeron, bueno, canta por encima desto e tal. E así apareceu a primeira canción. Despois xa quedamos para escolleron, ¿no? Quedamos para ensayar e xa está. Bueno, como se creou o vosso grupo? Quen foi a cabeza a pensar? Bueno, nese ano, vaya, Cami Música de David xa non está no grupo, pero ya estaba. Tocaban a guitarra e querían montar o trabajo. Entón puseron en contacto con batería, despois encontraron un baixista e ao final aparecían para poñer a voz, vale. Entón non foi que tiveran, todos queríamos tocar e fomos dándonos con outros, un pouco por casualidade, a verdad, sabes, contestando a anuncio. E despois a cada nos juntamos, pois empezamos a acompañar temas. Que compoñedes vos os vosos temas, non? Todo, música... Sí. Vale, que máis... Antes de participar no concurso de Aurea Rock, actuabades por aí, como facíades? Se chamaban de sitios? Sí, bueno, Aurea Rock é unha web dedicada ao rock que presta unha grande promoción aos grupos da provincia de Ourense e unha web bastante nova, de recente nacimiento, digamos. Entón, pois nós éramos 10 anos, entón xa antes fixemos cousas. Entón, o que facemos principalmente era buscar os conceptos para a nosa conta, para despois contactas con comisións de festas ou medios de comunicación, e temos o apoio tamén de outra web un pouco máis velha, que era canedorock.com, que tamén nos anunciaba e nos prestaba promoción. Entón, bueno, conseguimos aí na televisión, no programa Miradas de la 2, conseguimos ir en Radio Obradoiro, os contos principales sobre a FM, y movernos un pouco nos medios. E agora, pues, gracias a Aurea Rock, montaron un concurso Top 10 MySpace de Ourense para todos os grupos da provincia, e ao final acabou o mes pasado, e, bueno, pues estamos aí no podio, e agora estamos aquí facendo entrevista. Si resumido. Pois, que guai. Bueno, esta pregunta non sei se a veterana Tania, que tipo de música tocamos? Rock, claro, pero hai... Sí, pero con matices, creo que... Claro. Contestar. Non, pero bueno, é un pouco de todo, é dicir, é rock, pero ten de pinceladas de todo tipo, é dicir, somos 5 no grupo, digamos que cada un con a súa seña, non? Temos gustos non moi dispares, pero tampouco comuns en cuanto a estilos musicais e tal. Entón, pois, cada un aporta o seu. Ao final, o que sei, pois é un rock melódico, que non sei, non sabría, que non sei, é la sombra. Exacto. Sabes, ten, non sei, un son bastante característico, creo. Bueno, ¿tienes algún grupo no que vos inspiredes, algún cantante, ou eso de cada un, ou partidos todos un, ou como... Bueno, no meu caso, por exemplo, a min o que máis me gusta é a música dos 70 e sobre todo o blues, e quizás, bueno, un pouco eso sexa o que eu aporto a la sombra. Bueno. Eu, bueno, para compoñer o componente melódico moi importante, porque ao principio, cando empecé a escoitar rock, empecé por bandas que eran moi conocidas e gustan moito, así que incluso non me gusta o rock, a los Smith e Bon Jovi e este tipo de bandas, vale. E entón, pois, esa parte queda para sempre. A parte do rock dos 80 me gusta mogollón, Guns N' Roses e toda esa historia, pero dende finais dos 90, principios dos 2000, apareceron bandas como Him, Esquizo, Efectos Mars, Patrick Bridge, que conservan a melodía, pero teñen un son moito máis duro e moderno que os grupos anteriores. Son unhas letras bastante máis serias, incluso comprometidas, non? Entón, misturo todo isto e o único que queda é a melodía, pero máis moderna. E as outras non son bastante serias, verdad? E a vosa música comprometida? A primeira canción, que se chama Víbora, é moi política, realmente. Fala da... Bueno, compuxena cando George Bush ganou as segundas eleccións en Estados Unidos seguidas,
e, bueno, non o entendía, pero bueno, en Norteamérica son distintos e particulares, vale? Entón, cando invadiron Irak os franceses, compuse un par de cancións, unha desboteina, non me pareceu suficientemente boa, e despois quedeime con esta. Bueno, a música compuso a Carlos, que é outro guitarrista do grupo que non está aquí, e esa canción só lle puse na letra, e fala deso. O resto de temas que hai nesta maqueta, non son políticos, son bastante serios, pero falan de situacións persoais, a veces levemente dramáticas, perdas de seres queridos, o ven para sempre, o ven indefinidamente, e, cousas así que pasaron. Sí que na anterior maqueta de La Sombra sí que había máis componente político. Había temas como Antifaz que falaban de problemas co alcohol, e, Hombre de Barro que falaba de xente que non teña traballo, máis componente político. Este máis intimista. Entre el odio y el amor, que es la canción. Sí, que é a canción que quedou no top 10, que fala dos malos tratos, e foi escollida para unha exposición fotográfica. Sí, así. Mira, por exemplo, a letra que has composto, sempre tú as letras? Ou... Sí, vale. Por exemplo, a ti sempre estás de acordo con a letra ou os demais do grupo deciden que non? Así me buscar un pouco... Eu, a verdad que non me encuentro. Diego ten facilidade para escribir, expresase moi ben, quizás. Sempre di que a súa mellor forma de expresarse nas letras das cancións, sabes? A verdade é que, hai un tema novo, unha letra, e a min gustame, nunca tuve ningún problema en cuanto a eso. Aporto na miña parte, no que me toca, na parte musical, o que podo, o que sei, basicamente eso. Na parte das letras eso non me suelo meter porque a mí non encontrei ninguna que non me gustara, la verdad. O sea, Somos amigos. non unas cosillas. Bueno, despois desto de ganar o Aurea Rock, tedes pensado facer algo... Pensades que vos vai abrir as portas a algo máis? Pensades que é só un triunfo máis para vocês? Non sei, levamos tantos anos que é mellor nunca facer ilusión, sabes? É mellor seguir traballando e xa está. Entón, o que organizaron a xente de Aurea Rock foi un concerto solidario para o 24 de setembro. Entón, os que quedamos os tres primeiros deste grupo soñamos tocar aí. Os fondos son para a Cruz Vermella, onde Ourense, por certo. E, vai haber outros grupos tales, en José Rubio, entón, isto axudanos. Aparte de eso, este verán vimos tocar aí con Obús e Asfalto e estamos empezando a compartir escenario con bandas que son bastante máis grandes que nós, a nivel de repercusión que hay que hacer. Pero, non se pode esperar moito comercialmente o rock, vaya. Hacémoslo porque nos gusta, así que... É que quería preguntar... porque pasamos de... Claro, o rollo comercial que hai hoxe en día, a música que hai, que algún é abominable, perdón. O sea, como vos sentides vos? O sea, un grupo de rock, un grupo que vale, e vendo a xente, pois, como vos vale ou vos famante, na cima. Bueno, cada un, o sea, eu son unha persona que, eu respeto todo tipo de artista. Eu creo que, a xente que está aí, se xa por unha cousa ou por outra, ao final chegaron aí e será porque merece.